O proxecto da variante de Ribeira segue a sumar detractores. As críticas formuladas pola plataforma de afectados que xa presentaron alegacións ao proxecto sumanse agora veciños dos núcleos de Fondevila, Cruxeiras ou Amamua, que amosan a súa oposición ao trazado proposto polo goberno. A mí, desde logo, esta carretera que queren facer perjudica moita xente. E non vexo eu por que fan eso, tendo terreno como hai, que non hai casas ni hai nada. E veñense meter ás casas, o motivo eu non sei, porque eu destas cousas non entendo moito. Pero está moi mal. Que vai a perjudicar a xente que lle costou moitiño traballo, facer as súas casiñas para vivir medianamente ben, e que veña unha mole como esta, a estropearlle a súa vida. A min eso sí que non me parece correcto. Non me gusta esa carretera. Non sei os problemas que traerán, non sei como... A min non me gusta porque perjudica a todos que hai por aquí, alrededor. Ademais do alto nivel de afectación a fincas e mesmo a vivendas, son moitos os que destacan o innecesario do proxecto e o seu impacto ambiental nunha zona de gran valor paisaxístico. Que non é necesario, volvemos á mesma. Que falín con máis compañeiros tamén do centro, non só daqui cercanos, e nadie entende esa obra. Eu expliquei un pouco por encima e todos din que non ven viable, non ven necesario, cando hai outras maneiras de poder facelo da mellor maneira. Si cada día de mañán pois veñen riadas, veñen barro, ven todo para a nosa zona, porque isto é todo costa abaixo. O que me parece mal a min é que se fajan terraplens grandes con terra e pedras, que cai despois unha tormenta e baixanos todo para aquí. O sea, o que van facer agora que creen que vai estar ben, logo vai estar mal. O que debían facer é, antes, a carretera que está, por que non a amplían? Por que non fan por ali? Por que teñen que facer unha nova? A maioría dos veciños enguisados amósanse máis de acordo coa alternativa formulada pola plataforma de afectados, que sería máis económica e menos invasiva. Parece que ese proxecto afecta menos a xente, de feito creo que non colle non lle cadra encima a ningunha casa e tampouco afecta aos colegios, porque non ten as saídas nin as entradas ali no punto. Me parece bien ese proxecto porque penso que é o que menos afecta. Que o da circunvalación non van a expropiar nin a mitad de terrenos que van a expropiar co da variante, non se van a ver tantas familias afectadas, é máis curto e moitísimo menos impacto medioambiental.